A provincia que queres é sostible. Ese é o lema creado pola Deputación de Pontevedra con motivo da Semana Global de Acción polo Clima. Co obxectivo de concienciar a cidadanía e de frear a crise climática, a institución provincial levará a cabo unha senda diaria dende mañá ata o día 27. Esta senda comezará o sábado co Día Mundial da Limpeza, xornada na que a Deputación lanzará a campaña Coidemos o Noso nas redes sociais. O domingo continuará a programación co Día Mundial sen coches e a iniciativa As persoas protagonistas. Unha campaña que vai da man do emprego de transportes non contaminantes, como a bicicleta, pero tamén de iniciativas que sitúen as persoas no centro, na recuperación dos espacios públicos. Tamén xa lles podo anunciar que imos instalar un aparcamento para bicicletas no edificio administrativo. No Pazo xa temos un, dado o elevado emprego deste medio de transportes entre as traballadoras e traballadores da Deputación. A senda da Deputación continuará o luns coa adhesión da Deputación aos compromisos do Cumio sobre a Acción Climática na ONU e tamén o martes coa acción Economía Baixa e Aforro Enerxético. Instalaremos na Deputación un stand con este tipo de produtos. Non podemos seguir a ser explotadores de outros países que supoñen sobreexplotación do planeta. O mércores baixo o lema Kilómetro Cero, a Deputación instalará stands informativos na avenida de Montero Ríos sobre a campaña de experiencias sostibles. Ademais, haberá un reparto masivo de mazás na esplanada, diante do Pazo. Así que invito a toda a cidadanía a que pase por aquí a recoller mazás ecolóxicas da nosa provincia e, polo tanto, que se comprometan tamén co produto Kilómetro Cero, produto sostible. A programación da Semana Global de Acción polo Clima rematará co Día Mundial do Turismo, que se celebrará o xoves, e co gran folga xeral mundial do venres. Tamén imos impulsar o parón de 4 minutos 15 segundos que se vai facer no mundo entre as 11 e as 12. Trátase de concentracións que durante 4 minutos e 15 segundos chaman a atención sobre sinais de alarma que supuso acadar o pasado mes de abril unha concentración de partículas de dióxido de carbono na atmósfera de 415 partes por millón, que, segundo os especialistas, non se tiña rexistrado este nivel dende fai 3 millóns de anos. Todas estas actividades buscarán concienciar a cidadanía sobre a importancia de cambiar pequenos hábitos do noso día a día, accións que poden axudar a frear a crise climática.